As marcas brancas son a primeira opción de moitas familias no Barbanza. A cesta da compra segue sen notar a baixada do IBE. A piques de que remate febreiro, facer a cesta da compra segue sendo cuestión de números. Agora contén moitos menos produtos a prezos máis altos, pensa que o goberno iniciará este 2023 rebaixando o IBE nos alimentos de primeira necesidade. Por iso a poboación adaptase e opta por buscar o máis económico. Moi todo as baratas, miña filla, que todo subeu Porque eu teño un régimen, por desgracia, por enfermedade Pero estamos salindo a prexo de ouro O 90% da poboación cambiou recentemente os seus hábitos de consumo debido aos prezos na alimentación Esta subida unida a inflación afecta negativamente na calidade de vida dos consumidores que se ven obrigados a facer esforzos para chegar a fin de mes Así o di un estudo realizado pola OCU Así se leva a comprar as marcas brancas. Eu a marca blanca, miña filla, eu non podo, non podo ir a marca porque non dá o posible para tanto. Eu collo marca blanca sempre, pero bueno, está todo caro. Si notas, La... Se nota. É que comprar produtos básicos na dieta como peixe e a carne é caro. Son alimentos que non contan con esta rebaixa do IBE e que fai que a poboación leve menos cantidade ou compre a peza máis barata pescado a ir aí buscar o pescado máis barato que haba. Filha, encanta o pescado. Eu non quero nin carne, nin polo, nin nada, que eu tomo máis pescado, pero é que o pescado non hai que enxerra el. É ainda o máis barato. O xurel, xa che a oito euros, quen come un xurel? Unha casa de xente, é máis duns jubilado. Contando que todo está casi igual de caro que hai uns meses... Sí, si, sí, si, sí. compra só imprescindible, recortes en todo, en todo, en todo, pero en todo. Vais buscar un quilo de patatas, son dous euros. Vais buscar unhas cebolas, é que non hai que leve esta vida. A marca é o de menos. Os están máis caras. Non tanto ten que collar marca blanca como a marca de réu. Porque, ainda que se escollan os produtos das firmas máis baratas, tamén elas aumentaron o prezo, polo que queda seguir facendo números para chegar a fin de mes.